outra vez, entón. Eu, verdad, iba, claro, a clase de dibuixo. O catedrático de dibuixo que enfermou e foi entonces a sustituílo Castelao. Eu, verdad, dibuixara un pé, era o que me tocaba na lámina, verdad, dibuixei o pé estaba ben dibuixado e leveino a enseñar. E Castelao mirou, verdad, e dice, está bien, pero mire, hai necesidade de facer unha sombra no dibuixo. Ben, mire, faz así. Unha sombra así, porque se usted deixa o dibuixo como está, dice, non sei se o calcaría. Mirei para aquelo, verdad, tal. Eu tiña o meu aspecto sempre de un campesino. Volvín outra vez. Os 2 días había clase de dibuixo, eu fun a miña clase, e a lámina era un can, era a cabeza dun can. Eu fixen a cabeza do can e puxenlle unha sombra, casi ouveaba o can, As sombras eu fixeno, verdad, puntual, estaba ben dibuixado. E Castelao veuno que lle dera a sombra e dice, está moi bien, hombre, está moi ben. Esto está moi ben. Desde entonces, este Antonio Fraguas foi un amigo de Castelao. Castelao pasaba, hola Fraguas, ¿qué tal? ¿Qué? ¿Cómo ves? Bien, bien, bien. Contaba, eu confeso, verdad, que como Castelao tiña dibuixado e todo eso, para min este saludo era colosal.